Bueno, está claro que esa máxima de pensa global, actúa local, no caso do medio ambiente, é fundamental. E nós temos unha pegada ecolóxica moi elevada, non porque os galegos e galegas sexamos máis contaminantes que outros povos do mundo, sino porque aquí se fixo un desenvolvemento económico que realmente deixaba unha pegada moi forte, non? E aí o nacionalismo é certo que sempre foi vanguarda na defensa do medio ambiente. Temos moitas loitas, desde a de Ence a de Valdallo, a loita contra a eucaliptización do propio país, que creo que é un dos grandes retos de futuro. O problema que ahora estamos tendo pois é que o planeta é finito e que se está impulsando un modelo productivo que é un modelo insostible, non? Así me parece tamén que nós temos que buscar solucións propias, non? Porque a aportación, por exemplo, de Galiza, non, en emisións de CO2 é ridícula, non? Quen ten unha responsabilidade moito maior nese ámbito pois son China, Estados Unidos ou outros países da Unión Europea, pero nós sí que temos retos ambientais moi importantes que levar adiante, non? Desde o saneamento das rías a un novo modelo de xestión do noso monte, non? Que impida pois, que Ence siga decidindo cal é a política forestal deste país hipotecando o noso futuro. E eu digo con moito orgullo que tamén o nacionalismo está demostrando que somos capaces, pois, por exemplo, de facer cousas innovadoras tamén no ámbito da sustentabilidade. Por exemplo, co tema de cambio de modelo das cidades, non? E cidades realmente sostibles e cidades feitas a escala humana, non? Onde reducimos moito a contaminación por coches. Temos aí o caso de Pontevedra, que me parece que Galiza teña que estar moi orgullosa, ¿no? De que un dos modelos de desenvolvemento urbano que se está estudiando a nivel internacional sexa un modelo galego, pensado desde aquí. Sí, que o cambio climático é global e evidente que non ten fronteiras, pero a veces de pouco vale militar nas redes sociais dicindo isto é un desastre. Ao final tes que implicar nalgo, non? Tes que tomar ti as rendas, decir, quero participar, quero comprometerme, e iso ao final faise no ámbito que tes ao lado, non? No ámbito local, no ámbito nacional, aí onde realmente participas e aí onde se producen cambios, non? E eu creo que iso é un dos grandes potenciais tamén do espacio soberanista, que sempre vinculou a participación e a cuestión ecolóxica. Eso vai no ADN, non? Do soberanismo. E que iso tamén permitiu moitas veces mobilizar a moita xente ou a participar, a tecer redes, non? Aí en Galicia hai unha rede tecida moi amplia a partir da cuestión ecolóxica e creo que eso é moi importante. Creo que o Prestige marcou un antes e un despois en dous ámbitos. Unha conciencia ecolóxica do propio país, porque vimos ese gran desastre, non? Que tinxía de negro un dos valores ambientais e un dos motores económicos de Galiza, como é o mar, e iso provocounos un shock colectivo, e eu estou convencida de que foi un shock que fixo que houbera un cambio político en 2005, sin el seguramente non se tería producido esa derrota ao Partido Popular naquela altura, pero tamén foi un elemento que xogou moito desde a autoorganización e desde o orgullo do propio país, non? Porque sí que lembro aquel movimento de Nunca Máis como un movimento no que os galegos e galegas decíamos estamos aquí xuntos, unidos en defensa do país frente á incompetencia de que tiñamos naquel momento no PP na Xunta e tamén co Estado. Esa imaxe, non, dese pobo que toma riendas e ten que solucionar o problema que pasou con Nunca Máis, vímelo outra vez cos incendios, non? Esa incapacidade para mitigar os incendios e a xente saindo cos veciños, cos caldeiros. Ao final, moitas veces é o propio pobo quen ten que tomar as riendas da situación ante un Partido Popular que en vez de xestionar, desxestiona, non? Fai parte dese ADN noso, non? Por exemplo, no Monte Comunal. É unha figura que temos aquí e que sorprende moitas veces fora, non? Como podemos entender os nosos montes desa forma colectiva e que non se potencie eso por parte das institucións, non se lle dé axuda para innovar. O contrario, que se queren cargar. Efectivamente. Temos aí unha base cun potencial tremendo que só require de un pouco de axuda, que a xente xa está mobilizada, xa se reúne, xa traballa conxuntamente, que iso necesita un pouco de colaboración para poder sacar adiante proxectos moi interesantes, non? Entón, eu creo que ese todo está aí fervendo e que cun pouco de
de proxecto, de idea, de colaboración, de diálogo tamén con esa xente que xa está participando, poderían facerse cousas moi interesantes. No, e sobre todo porque ademais aquí, cando falamos de que o cambio climático temos que velo desde a nosa perspectiva, un dos principais problemas que se sabe que vai a ir a máis son os incendios. Entón, ou nós abordamos o problema do modelo forestal e de xestión do monte, no? Que é moito máis que o modelo forestal, ou o que veremos é que ese vai ser un dos grandes problemas que nos lle deixemos as xeracións que veñen detrás de nós. E creo que non é responsable deixar un polvorín en herdanza a ninguén. E é o que se está facendo cunha política ao servizo de ENCE, de grandes empresas no país que non pensan realmente no interese xeral, sino que están cautivas tamén das portas giratorias que sabemos que existen nese ámbito. Entón, para min, cambiar o modelo forestal ten que ser unha auténtica prioridade da unha próxima etapa, porque senón vamos a ver que ese problema que vimos dos incendios cada vez vai ir a máis, serán ciclos máis ou menos longos, pero ou abordamos o problema de fondo estrutural ou veremos que eso se vai a convertir nun grave problema non só medioambiental, sino tamén de seguridade física. E cambiar o modelo significa atreverse a mover e a enfrentarte ao poder, porque, claro, hai xente que fala do IBEX 35, pero logo non cuestiona que ENCE siga na ría de Pontevedra. Hai xente que fala do IBEX 35, pero en Galiza, empresas como ENCE son as que están marcando a política forestal, e atreverse a decir que non temos que encher o país de eucaliptos, e que hai que poñerlle freo, non só é apostar por unha política medioambiental sostible, é tamén apostar por plantarlle cara a que os poderosos decidan cales son os modelos que se desarrollan no propio país. Eu creo que nos aí decímolo con moita claridade, aínda que a veces a esa xente que polo camiño pode parecerlle mal, porque está sacando unha rentabilidade a curto plazo plantando eucaliptos por todas partes, pero que se nos facemos unha explotación racional, esas persoas van a poder optimizar e ter recursos para as súas terras, e ao mesmo tempo estaremos construindo unha Galiza que realmente sexa unha Galiza máis sostible.